Eu, atendendo o meu amigo. Eu, atendendo o meu amigo. A ver, rapaza, céntrate na actualidade, que non existe unha ermida para intimar co teu amante. Non se deixen enganar nin polo suadoiro de Carlos nin polos seus ritmos. Este proxecto dos alumnos do Instituto Escultora Sorei de Cambados ten ás súas costas 8 séculos de historia, porque a súa misión foi reinterpretar esta cantiga de amigo e adaptala aos novos tempos. Contanos un dos protagonistas do vídeo que o rap e as cantigas medievais casan ben, vale algunha que outra dificultade inicial. Foi un pouco complicado porque non sabíamos como adaptalo, pero logo, cando xa escoitamos varias veces a base e xa tínhamos todo moi interiorizado, pois xa foi todo de corrido. Os rapaces sei que tomaron ao pé da letra a reinterpretación da cantiga de amigo, porque segundo nos contan, compartir a experiencia entre os compañeiros foi unha das mellores cousas que trouxo consigo este proxecto. Todos nos axudamos uns aos outros e ao final acabou resultando un proxecto magnífico e nos levamos detrás unha experiencia moi bonita, verdad? Bastante ben, porque estábamos todos na clase, en conxunto, é verdad que saleu rápido e saleu ben. A pesar do resultado final, durante a grabación non todo foi un camiño de rosas. O día que foron filmar a Torre de San Sadurniño, o tempo xogoulles unha mala pasada. Comezou a chover así nada máis chegar e tivemos que apurar aí o proceso porque... Xa resguardados das inclemencias meteorolóxicas, o proxecto rematou de tomar forma no instituto. Despois gravamos outro día tamén aquí nos exteriores, cun fondo facendo o croma. Este concurso foi convocado pola Secretaría Xerais de Política Lingüística e de Cultura, coincidindo coa exposición do Pergamiño Vindel que se pode visitar no Museo do Mar de Vigo. A actividade tamén serviu ao alumnado para coñecer as múltiples facetas da lingua, o seu prestixio durante a Idade Media como lingua de cultura e, de paso, a súa valía na actualidade como un idioma que se adapta aos novos ritmos e tamén aos novos xeitos de comunicarse. No século XIII, a lingua estaba totalmente normalizada e hoxe non está. É unha cousa que as novas xeracións os impresiona bastante, porque ainda estamos sempre falando normalización da lingua cando xa o estaba nesa época. Entón, bueno, pois sí que é importante eso, non? Recordar ese pasado para non esquecelo. Como premio, os rapaces poderán visitar a mostra do Pergamiño e coñecer a illa de San Simón. Ademais, tamén levarán para casa unha cámara de vídeo para que poidan seguir poñendo en práctica o seu talento. E todo por saber reinterpretar as cantigas de amigos novos tempos.